2 semanas despois da redada levada a cabo contra a organización criminal dedicada á logística do contrabando, as forzas de seguridade continúan obtendo máis información sobre os delitos que cometía esta banda. A Vixilancia Aduaneira informaba hoxe que a operación realizada xunto coa Garda Civil e a Policía Nacional realizou polo de agora 27 rexistros. A investigación sigue aberta, se mesmo emite tamén unha nota de prensa a propia Policía Nacional, un pouco no mesmo sentido do que había, e seguimos coa operación aberta a raíz das declaracións que se están tomando dos diferentes puntos que estaba ao longo do territorio, é dicir, non só aquí en Galicia, sino tamén Salamanca, en Cataluña e en Madrid. Por lo tanto, polo momento non temos ninguna información a maiores e no momento que saibamos, pues daremos esa información. Dende o Servizo Aduaneiro sinalan que as investigacións permitiron identificar e estruturar as funcións de cada un dos membros da organización. Os criminais dedicábanse a construir lanchas de alta velocidade en diferentes puntos da provincia que están catalogadas como prohibidas. Unha vez rematadas, eran levadas a outros puntos de España para poñelas a punto para ser utilizadas polos narcotraficantes. Os axentes destacan a alta especialización coa que contaban os membros desta organización. As investigacións permitiron deter a 22 persoas, dos cales 7 foron ingresados en prisión, e requisar ata 20 embarcacións de alta velocidade, das cales 6 estaban xa preparadas para ser botadas ao mar para o uso de narcotraficantes de maneira inminente. Aínda que a investigación continúa aberta, dende as forzas de seguridade dan por desartellada a organización criminal.